Ourense acogerá un nuevo torneo internacional de baloncesto que contará con la presencia de las selecciones de España, Argentina y Lituania. Un triangular que se disputará los días 22, 23 y 24 de julio y que servirá de preparación para los Juegos Olímpicos a las tres selecciones. El día 22 se jugará el España-Lituania, el día 23 Argentina-Lituania y el día 24 España-Argentina. Los aficionados podrán disfrutar de los actuales campeones olímpicos y del mundo y de la tercera clasificada en el último europeo. 13 jugadores de la NBA se darán cita en la ciudad para deleite de los aficionados ourensanos. Las entradas se pondrán a la venta en el mes de mayo, tanto de forma individual como a través de abonos. La intención de la Diputación es que el Concello forme parte de la organización y la financiación de este triangular, algo que no ocurrió en el anterior torneo internacional. Nós o que queremos é que sea un torneo de Ourense e pros ourensáns. Por lo tanto, que nos gustaría e apreciaríamos que o Concello de Ourense estuvera tamén na organización e en todo, e na participación. Pero, de todas formas, o que nós lle garantizamos aos ourensáns e ao baloncesto ourensán é que, desde logo, isto está firmado, isto vai adiante e que se o temos que facer como a vez pasada, que a intervención exclusiva da Diputación Provincial, que así se fará. Desde logo, nós facemos un chamamento, creo que sería bo que as dúas institucións, tanto Concello como Diputación, foran da mau neste torneo que creo que vai a ser pois algo que en baloncesto probablemente tardará en repetirse na cidade de Ourense. A pesar de que todavía no hubo contactos oficiales, los patrocinadores del anterior torneo internacional repetirán en esta ocasión. Es el caso de Caixanova, Coren o Copasa, entre otros. En esta presentación, José Luis Baltar también habló del Club Ourense Baloncesto y de su situación económica. El presidente de la Diputación pondrá el mismo dinero que el Concello. Dixen que xa me queimei demasiadas cellas co deporte durante moitos anos e que agora as poucas que me quedan non quería queimalas na última etapa, que non as quería queimar. Ahora, esfuerzos sempre se poden facer, pero hai que ver si con quen contamos para sacar adiante este tinglao, con quen contamos. E si hai quen bote unha mao tamén. Ahora, iniciativas personales xa non estou por a labor.